E o caso máis sorprendente da emigración que eu teño escoitado, escoitei yo a unha señora en Pontevedra, na residencia de Campo Longo, unha señora que ten 90, tiña, cando eu yo recollín 96 anos, e non morreu, ten 98 anos agora, porque yo recollín hai 2. Díxome, eu marchei para Buenos Aires, levaba o viaxe en barco 17 días. Cando chegabas alá, escribías unha carta, ou escribíancha, e esa carta volvía no siguiente barco, o mismo día. Outros 17 días de volta. 17 son 34, non? 34 días, máis 6 días de correo para chegar a carta á casa, son 40 días. Dixo, a min, deronme por morta, porque pasaron 40 días e non lle chegou carta. Pasaron 50 días e non lle chegou carta a meus pais. E meus pais foron ao consulado a Vigo preguntar que fora do barco. E no consulado deronlle a noticia máis triste, que o barco non o sabían, pero o que sabían era que non chegara a puerto. Que pasara? Non afundira. O caso é que se lle derramaron a máquina no medio do océano. E non deron mandado recado. E tardaron un mes en repararlla. E os pais, pensando que morrera, e como se era imposible recuperar o corpo, foron onde ao cura e dixéronlle, por favor, fágalle unha misa de difuntos para a nosa filla, que non vai volver. E o cura fíxolla, e estou toda a parroquia. Cando chegou alá, mandou carta. 15 días despois de lle facer a misa, reciben carta na casa da súa filla, que estuvera ben, que só se derramaron a máquina, pero no libro parroquial estaba apuntada como difunta. E foronlle ca carta ao cura a ver que solución tiña aquelo. E dixo o cura, non hai problema. E fixeronlle unha misa de resurrección. E hoxe en día apuntada no libro parroquial é a primeira muller resucitada de Galicia. Da que hai constancia, va. E iso contado por ela, como contou a min hai 2 anos.